O sur de Galicia fíxose co torneo Norte-Sur que se viveu en Ribeira. 40 nadadores deronse cita na piscina municipal onde tamén se bateu un récord galego. A natación foi unha das protagonistas do calendario deportivo de Ribeira. A piscina do complexo da Feiteira acolleu a celebración do terceiro torneo Norte-Sur Xunta de Galicia. Nesta cita xuntáronse 40 dos nadadores máis destacados da comunidade para medirse e coñecer o gañador galego, o norte ou o sur. Nadáronse diferentes modalidades, tanto no apartado masculino como no feminino ou no mixto, tales como 4x50 estilos, 1500 libre feminino, skins race libre, 200 volvoreta ou 200 costa. A piscina María Vilas encheuse para disfrutar da emoción do deporte e da natación, e os afeccionados que se achegaron á instalación municipal puderon ver grandes probas. Ao final da xornada os resultados amosaron o equipo gañador. O sur proclamouse vencedor do torneo Xunta de Galicia ao sumar 516 puntos, mentres que o conxunto do norte conseguiu facerse con 445. Ademais, ao longo da xornada da competición tamén se bateu un novo récord. O equipo de remudas formado por Eva Feijó, Carla Carrón, Raúl Civera e Hugo Rodríguez bateron a marca galega de 4% libre cun tempo de 3 minutos 39 segundos e 0,5 centésimas.